Ben, boa tarde. Por parte de Mariña Patrimonio vou presentar esta actividade que se marca nas que levamos organizando de forma telemática neste ano 2020 por parte da nosa asociación Mariña Patrimonio. Presentar aos participantes desta conversa resulta casi innecesario, dado que son sobradamente coñecidos, polo que me vou limitar a lembrar unha parte moi pequena das súas biografías, xa que no caso contrario apropiaríame do seu tempo. Ben, considérase que o profesor Ramón Villares de Xermá de Lugo é un dos historiadores máis relevantes da Galicia contemporánea, cun amplísimo traballo académico e divulgativo. Catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago de Compostela desde 1987, foi reitor no ano 90 ou 94. Membro da Real Academia Galega desde 2006, foi presidente do Consello da Cultura Galega de 2006 a 2018. Pertenece a numerosas prestixiosas asociacións, non só de Galicia, nas que ostentou diversos cargos. Gracias a él, temos un mellor coñecemento das orixes e estrutura social de Galicia. A cultura e a emigración galega son outros dos seus campos de traballo e investigación, resultando ser un gran especialista no tema que vamos tratar hoxe, polo que agradecemos a deferencia que ten con nós para expoñelo. Outra razón, non menos importante, para pedirlle que nos falase do epistolario cruzado entre Isaac e Seoane, foi que tratou a Isaac moi de preto durante un tempo bastante prolongado. Por outra parte, cando lle pedimos, pareceulle máis axeitada unha conversa entre varias persoas que puidesen aportar visións complementarias sobre o tema. Falando e tratando de definir o formato, fomos chegando á conclusión, e supoñemos que acertada, de que a conversa podería nacer despois dunha información detallada pola súa parte e que fose matizada despois por comentarios de outra persoa, polo que pensamos no xornalista Ernesto Sánchez Pombo. El é licenciado en Ciencias da Información pola Universidade Complutense de Madrid e iniciouse como xornalista en diversos medios de Lugo, tales como o Progreso, no que foi xefe de redacción e director adxunto. Xa no ano 1994 incorporouse ao Grupo Voz e foi director de La Voz de Galicia, pasando despois a dirixir os proxectos editoriais do grupo. Na actualidade é editor da revista Trasluz e profesor na Universidade da Coruña. Aínda que, como el di, é xubilado, sigue totalmente en activo. Publicou diversos libros e é escritor habitual de columnas de opinión. Así mesmo, foi membro do Relatorio de Comunicación do Consello da Cultura Galega. Penso que, pola miña parte, nada máis que pasarlle a palabra a Ramón Villares solo, desculparme con eles se deixei cousas sin decir sobre as súas traxectorias pola escasez de tempo, e engadir unha cousa máis, que as persoas interesadas en aclarar algunha cuestión das tratadas nesta conversa poderán deixar os seus comentarios escritos en Facebook, os cuales serán tratados ao final das intervencións. E, sen máis, o profesor Ramón Villares pode continuar, pode comezar a falar. Moitas gracias. Boa tarde, Gregorio, Ernesto, todos os que nos están escoitando. Para min, desde que me falou Gregorio desta posibilidade, aceptei de inmediato porque algo que ten que ver con Luís Seoane, cuya fundación foi moito tempo patrono, desde logo con Isaac, a quen, como xa se acaba de recordar, tratei moito durante os últimos 15 ou 20 anos da súa vida, pois é unha oportunidade extraordinaria poder estar convosco nesta organización civil que é Mariña Patrimonio. O motivo non é patrimonio arqueolóxico ou histórico, senón un patrimonio que en certo modo está vivo, como é o das relacións epistolares, persoais tamén, pero epistolares, entre dúas figuras senlleiras e extraordinarias da cultura galega do século XX. Por unha parte, Luís Seoane, por outra parte, Isaac Díaz Pardo.
ainda que son figuras coñecidas, logo direi algo sobre elas, pero antes tamén quero decir que este epistolario é un epistolario bastante intenso, 330 e tantas cartas, hai algunhas máis que ainda non se puderon incorporar. Unha parte delas xa fora publicada nas edicións do Castro por Isaac, baixo a que encomendou a súa ordenación e preparación a América Díaz, pero estuvo Isaac, consta polas notas que hai nese libro, bastante presente, incluso fai anotacións persoais sobre algúns dos preguntas, posicións ou queixas que dá Luis Seoane nas cartas que chegan a Isaac. De modo que esta parte do epistolario era coñecida, aínda que estaba en formato papel, pois tuvo o destino que ten todo o formato papel, que só chega a un número moi limitado de personas. Alén diso, Edicións do Castro pois foi perdendo pulo, mesmo hasta deixar de ser como tal editorial, de modo que podemos decir que era un epistolario nesa parte de Seoane que estaba condenada ao esquecemento. Por outra parte estaba o epistolario que Isaac, constituído polas cartas de Isaac enviadas a Seoane. Estas non foran antes publicadas. Isaac fixo algún uso delas nas notas a pé de páxina do epistolario de Seoane, publicado no Castro, pero enteiras, desde logo, non se coñecían. De modo que isto, no seu conxunto, constituye un epistolario extraordinariamente original e moi interesante para a historia da cultura, para a historia do exilio, para a historia dos proxectos culturais pensados no exilio para Galicia, para a historia do Castro, do Museo do Carlos Maside e tamén de Sargadelos, e en conxunto para toda a cultura galega do século XX. De feito, eu creo que se pode decir que nos anos 40, 50, 60 até 70 se foron diseñando por distintas vías 3 grandes grupos culturais en Galicia. Grupos culturais que tamén teñen o seu refrendo en estupendos, extraordinarios epistolarios, non? Un grupo sería o que constituye a Editorial Galaxia, que se pode seguir case día a día no epistolario que se cruzou entre Del Riego e Piñeiro, ademais de outros, pero sobre todo os miles de cartas que hai cruzados entre Del Riego e Piñeiro mostran o que se está facendo cada día, prácticamente, ou cada semana, no que se refire tanto a proxectos como edicións, como textos que chegan, textos censurados, todo eso. É dicir, que é unha mina de información. Outro epistolario que dá lugar a un grupo cultural moi importante foi o de Sánchez Cantón con Filgueira Valverde, que este epistolario hai pouco que foi publicado, cubre os tempos anteriores á guerra, pero sobre todo na posguerra, cando é moi importante, este epistolario permite seguir a constitución dunha gran factoría cultural como foi o Museo de Pontevedra, como foi o Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, como foi a editorial Villol Filhos Galegos. É unha cultura que está máis dentro do propio réxime de Franco, con algúns disensos, con algunhas resistencias, tamén con resistencias con respecto aos galeguistas que quedaron aquí no interior, pero é, desde logo, importante. E o terceiro é este. O terceiro grupo cultural é o que chamo Grupo Sargadelos, bueno, non o chamo eu, é evidente, Grupo Sargadelos, que está comandado aquí por Isaac Díaz Pardo, que foi alimentado en boa medida tamén polas suxerencias, pola visión, polos consellos que le proporcionou a Isaac Luis Seoane. De modo que foi unha obra conxunta, un diálogo entre iguais, non un diálogo que falaba de cousas, digamos, miúdas, como é costumbre na maior parte dos epistolarios de emigración, por exemplo, onde se fala pois, de que se pasou isto na aldea ou na cidade, casou fulano ou mengano, ou morreu isto, ou cura fixo isto ou fixo outro, senón que é un epistolario de carácter netamente cultural, sin que eso supoña que esquecerse en fin, da familia, das relacións, sobre todo, entre as dúas esposas, tanto Maruxa Seoane como Mimina Díaz Pardo, Mimina Arias Díaz Pardo, que están sempre presentes, como podes ver incluso nesa foto que na que os dous matrimonios, por tanto, están na Plaza das Platerías en Santiago de Compostela, na primeira viaxe longa que fixeron Seoane e Maruxa a Galicia. Fixeron outra antes, incluso estuveran outra vez 4 horas ou 5 no Porto de Vigo, moi breve tempo, que deulle solo tempo para encontrarse con algúns amigos de Vigo, pero esta é
a de 1973 é o momento no que ambos matrimonios, digamos que reforzan, tecen esa intensa relación. Quen eran estes dous corresponsais? Bueno, son, podemos decir que coñecidos, ainda que un pouco desiguais. Luis Seoane era 10 anos máis vello que Isaac, e Luis Seoane nacera en Buenos Aires, veo de neno para Galicia, no 1916, con 6 anos, fixo toda a súa formación de ensino medio e de ensino superior en Coruña, Santiago de Compostela, logo instalouse como profesional na cidade da Coruña, destacou xa como, digamos, xoven militante galeguista e militante de esquerdas, así se definía el, moi próximo, sin ser nunca do Partido Comunista, pero moi próximo a él, e tamén se destacou pola súa afición á pintura e especialmente ao diseño. Algúns dos seus compañeros universitarios pois están inmortalizados por el nalgúns deseños. A Cunqueiro ilustroulle as primeiras obras de poesía que Cunqueiro editou estando en Santiago, de modo que donde se formou universitariamente e onde aprendeu tamén un pouco os rudimentos da arte foi en Santiago, especialmente cun mestre que el sempre sostivo que foi o seu gran mestre, un mestre, digamos, intelectual, que foi Carlos Maside, e cun mestre máis difuso que el chama a Feira dos Xoves e as Pedras da Catedral. A Feira dos Xoves sería toda a visión da Galicia, da cultura da Galicia, da cultura da Galicia campesina, que se condensaba cada xoves na Alameda de Santiago, coas feiras, do que, en fin, víamos con moito gando, con moita porcelana, con comidas, con que sexa, con moitos tratos. A Seoane sempre se acordaba de como con cruce de mans, sin casi falar, moitos campesinos cerraban un trato. E isto é algo que o tuvo presente de por vida. Aí tamén veo pois como se vestía a xente, moitos dos seus lenzos, das súas obras hasta en xarras, etc., están tomadas das imaxes que el vía da Feira dos Xoves. Pero, aparte disso, el aprendeu moito con Maside indo á catedral. E na catedral, tanto nos pórticos exteriores, Pórtico de Gloria e Pórtico de Platerías, como no interior, vendo os capiteis, vendo moitas outras formas artísticas, el imbueuse aí, entonces, como de dous valores que foron marca para a súa vida, que é, por unha parte, ter raíces, saber onde eres, conectar coa historia deste lugar, neste caso medieval, polo menos, e, por outra parte, estar atento ás tendencias da vanguarda pictórica e plástica europea. Isto era máis difícil, porque aquí non había exposicións, pero algúns seus amigos, por exemplo, Frontini, que foi básico para a súa instalación en Buenos Aires, trouxelle moitas revistas cando estuvo en Alemania. Frontini era un argentino que era moi dotado para a apreciación artística. Lois Tobío, que viña de Berlín, estuvo ali un ano, tamén lle trouxo algunhas novedades, de modo que estaba, digamos que, informalmente informado do que pasaba polo mundo. Isaac é 10 anos máis novo, naceu en Santiago de Compostela, nunha familia artísticamente moi relevante. Seu pai, Camilo Díaz Baliño, foi un dos grandes renovadores da plástica e da imaxe de Galicia, máis que da plástica, da imaxe de Galicia a través dos seus deseños de cartéis, a súa escenografía, etc. No seu estudo, primeiro na Rúa das Hortas, despois na Rúa do Vilar, é probable que coincidise que el vise aquel xoven universitario xa feito abogado que lle gustaba a arte e a pintura, que sería Seoane, pero, naturalmente, un tiña 10 anos, outro tiña 20 anos, e as relacións eran desiguais. Así sucedeu hasta que o ano 36 os divideu de vez, pero os dous se salvaron, por vías distintas e non fáciles. Seoane ficando un tempo escondido e logo despois fuxindo vía Portugal para a Argentina, e Isaac, pois acollido pola súa familia na Coruña, e logo fixo unha carreira normativa,
regulada na Academia de Belas Artes de San Fernando en Madrid. Gustaría de ser arquitecto, pero ele estudou arte máis ben académica, formouse con artistas académicos da altura, mesmo teve unha bolsa da Diputación, me parece, para estar en Italia, en fin, que os dous se formaron dun modo máis regular ou non como artistas. Seoane, como levou 10 anos de adianto, puido xa desenvolver toda esta capacidade de acción en Buenos Aires desde que chegou en 1936. Tivo un tempo en Puerto Madero, que hoxe é Puerto Madero, antes era unha cárcere, a cárcere de Madero, da illa de Madero, onde, en fin, onde foi rescatado justamente por Frontini, e logo xa se instalou en Buenos Aires, no ano 37 para diante, facendo unha grande obra. E podes ver a primeira grande obra, aparte de dirixir coleccións editoriais, tamén dirixir revistas, por exemplo, de Mar a Mar, que podes poñer agora, Toño, e de Mar a Mar é a primeira revista na que realmente el ten unha participación directa, que a fai con o seu amigo Lorenzo Varela, que viña de México experimentado xa de haber dirixido a revista Romance. Vedes que nesta portada de Mar a Mar está o estilo Seoane xa, e aí se ve que os deus diseño, a súa pintura, o trato das letras, etc., pois son Seoane, evidentemente. Logo dirixeu con Lorenzo Varela e con Arturo Cuadrado Correo Literario, que está a continuación. Estos serían como dous exemplos da súa actividade en Buenos Aires desde que chega até os anos 50. É dicir, que traballa no sector editorial, dirixindo revistas, dirixindo coleccións literarias, fundando novas editoriais, fundou, por exemplo, a editorial Nova, logo a editorial Botella al Mar. Traballou nas editoriais que fundaron os republicanos exiliados en Buenos Aires, por exemplo, MC, Atlántida e outras, de modo que se formou xa, se fixo unha persoa relevante no ámbito cultural argentino entre os anos 36, 40 e 50, indo desviándose desde a condición de diseñador de libros e director de coleccións editoriais á condición de xa de pintor. E para ser pintor, xa casi profesionalizado, comezou a fins dos 40, a principios dos 50, coa axuda especialmente da comunidade hebraica de Buenos Aires, que controlaba en grande parte un tramado de galerías de arte da cidade de Buenos Aires, e aí, con o apoio de algúns amigos, especialmente Scheinberg, que depois veremos nunha fotografía comunitaria, foi instalando como pintor en Buenos Aires, onde había pintores exiliados, pintores galegos, por exemplo, Colmeiro estaba ali, había pintores italianos, había pintores alemáns, había artistas argentinos. Seoane foi capaz de introducirse e tecer tramas afectivas coa cultura argentina, cousa que para gran parte dos exiliados non era posible, nin en Argentina, nin en México. Seoane, en cuanto que era, digamos, natural de Argentina, era un argentino, él finalmente a veces decía, yo soy argentino en Galicia y gallego en la Argentina. Pero él se sentía das dúas partes. Bueno, neste tránsito de cada dúas biografías persoais, con desigualdade de anos de idade, e cando se produce un encontro. Este encontro entre Isaac e Seoane foi un encontro especialmente feliz. Un encontro que inicialmente foi, digamos, tentativo, logo foi afirmando a fins dos 50, e foi xa extremadamente importante todos os 60 e todos os 70. Foi tentativo porque non se coñecían. Ben, Isaac xa fixera algunhas exposicións de arte de pintura en Madrid, hasta no estranxeiro, en Londres, creo, pero non deixaba de ser o fillo de Camilo. E para, incluso, en algunhas cartas, pregunta Seoane, e quen é ese que sentín que fixera a exposición? É o fillo de Camilo. Pois este fillo de Camilo era Isaac Díaz Pardo. Isaac Díaz Pardo aparece na Argentina no ano 55. E por que aparece na Argentina Isaac? Aparece porque, por medio de Núñez Búa, outro exiliado, galeguista, de Pontevedra, convencio de que debe
intentar, xa que non se pode importar cerámica do Castro para a Argentina, que había que producila na Argentina. E para iso empezan a diseñar unha fábrica que foi a que finalmente resultou a fábrica de cerámica de porcelanas ou de cerámica de Magdalena. Naquela altura en que Isaac comezou a tecer relacións con Argentina, unha das, digamos, das argucias que o propio Núñez Búa encontrou para convencer a Isaac é que, ademais de diseñar esta fábrica, podría ter tamén facer unha carreira artística na Argentina. E para iso promove a través do Centro Galego de Buenos Aires, que tamén podes poñer agora, Toño, do centro en cuya revista Galicia colaboraba desde os anos 37 o propio Seoane, no Centro Galego organizan unha exposición de pintura e de cerámica de Isaac Díaz Pardo, a que asiste, o que a ve, que a contempla Luis Seoane. E, ademais, nunha revista que dirixía Seoane naquela altura, que era Galicia Emigrante, tamén se incorpora unha entrevista con Isaac, como forma de presentalo para a colectividade argentina. Na revista Galicia Emigrante, que foi unha revista que está a continuación, esta é unha das moitas portadas de Galicia Emigrante, aquí foron feito entrevistas a gran parte dos intelectuais galegos daquela época. E aquí, a Díaz Pardo, que era pouco coñecido, casi non coñecido na Argentina, quen lle fai a entrevista é un amigo de Núñez Búa, que despois sería o presidente da Real Academia Galega, Sebastián Martínez Risco. Por tanto, Sebastián fai as preguntas, escribe as respostas que lle dá Isaac, mandas a Argentina e Seoane publicas en Galicia Emigrante. E así é presentado na Argentina Isaac Díaz Pardo. E a partir de aí comeza unha relación que primeiro se sustancia na propia exposición do ano 55. Aí o podemos ver, por exemplo, con Laxeiro, a Isaac con Laxeiro e con Seoane no ano 55, dous xóvenes, Laxeiro era máis ou menos da época de Seoane, Isaac moito máis novo, con ocasión desta exposición de óleos e dibuixos de Díaz Pardo en Bos Aires. E aquí comeza a historia. E a historia despois concretase neste epistolario, que eu vos convido a ler, que está accesible libremente na página, na web do Consello da Cultura Galega. Pero, bueno, para abrirvos boca e para decirvos de que consiste este epistolario, diré algunhas cousas sobre ele. Primeiro que a relación de Seoane de Seoane con Díaz Pardo foi aumentando coa presencia de Isaac na Argentina. Básicamente, durante a primeira estadía larga de Isaac, que foi no ano 57 ou 59, que cando se lle dá forma ao proxecto de fábrica de porcelanas de Madalena. Madalena é unha vila pequeniña que está situada a uns 100 kilómetros de Buenos Aires, onde Isaac botou parte da súa vida na que estaba na Argentina. Ali traballou montando esta fábrica, que podemos ver, por exemplo, que era non só un lugar para traballo de Isaac, de produción de manufactura de porcelana, sino tamén lugar para o encontro de amigos, de exiliados, de argentinos, que ali, de algún modo, tecían como unha rede que despois se reproducía na propia cidade de Buenos Aires. Nunha foto seguinte está, ainda que non é moi boa calidade, está unha das visitas posibles, a seguinte. Aí está, que das moitas que se fixeron a esta fábrica de Madalena. Esta fábrica que foi diseñada con trazos por Isaac desde Galicia e executada por algún enxeñeiro e por Núñez Búa en Madalena, logo se convirteu, como se pode ver, nun lugar de referencia. Aí están, en primeira fila, Núñez Búa, que é o que está con gafas oscuras, é unha señora que é muller de Scheinberg. Scheinberg é o que está ao fondo de todo con pelo blanco, non á beira de todo, senón diante a pizarra. E máis atrás está Luis Seoane, está Isaac, mostrando, por tanto, esta foto é moi importante porque mostra como se combinan tres ingredientes desta relación: exilio, argentinos e galegos.
o exilio galego, e podía non ser, aquí estuvo, pois, eu que sei, o sea, a Francisco Ayala, ou Alberti, ou quen fora. Estivo Ramón Otero Pedrade, cando foi a dar conferencias no ano 59 a Buenos Aires. Estivo Lorenzo Varela, estivo moitos outros. Pero a importancia desta foto é que combina, de algún modo, esos tres ingredientes que teceu moito Seoane durante a súa estancia de tantos anos na Argentina. Bueno, o epistolario que é? O epistolario é unha relación, digamos que intensa desde 1963 até 1979 entre dúas figuras que queren lograr dúas cousas. Por unha parte, restaurar o valor do exilio e a importancia do exilio para a cultura de Galicia no interior, é dicir, non perder o que era toda a aportación do exilio e transferirla de algún modo a Galicia. Seoane, neste sentido, traballou sistemáticamente nesta dirección. E, por outra parte, restaurar de algún modo a memoria republicana. Daí ven a importancia que a súa vida, especialmente despois de estar na Argentina, digamos que restaurar, cuidar, acoller todo o que fose obra do exilio e que fose, de algún modo, empatar coa tradición republicana, secularizadora, artísticamente novedosa, educadora, no mellor sentido da palabra, que supuxo a Segunda República. Esta condición, este valor do exilio, o valor da memoria republicana, para Isaac foi moi importante en cuanto que a puido ver directamente en Buenos Aires. Porque Isaac, na miña opinión, é outro Isaac despois de estar na Argentina. Non sabemos como sería a evolución de Isaac se nunca fose a Argentina, se nunca saíse do Castro ou se seguise sendo un pintor de cabalete e seguise sendo solo un pintor, como dice él, para persoas de diñeiro, pero que non entendía nada de arte. É probable que acabase abandonando todo isto, non? Pero como emprendedor e, sobre todo, como argallador de proxectos para Galicia, a Argentina foi para él moi importante. Porque a Argentina lle mostrou non só a importancia do exilio, senón lle mostrou tamén a circulación de ideas políticas, de ideas empresariais. Hai que recordar que un dos textos menos coñecidos de Isaac é un folletiño que publica aquí en Galicia, pero que elabora en Buenos Aires, que se dedica a mostrar como se debe organizar unha empresa industrial, onde incorpora principios da socioloxía do traballo, algúns principios tamén da empresa colectiva soviética, que el trata de aplicar tanto en Magdalena como no Castro. E a partir disso, e ademais disso, el formou parte, ou tivo moito contacto con un grupo que se chamaba AGUEA. AGUEA era a Agrupación Galega de Universitarios, Escritores e Artistas. Esta asociación estuvo formada por exiliados, por fillos de emigrantes que se socializaron cos exiliados, e foi unha escola de renovación doctrinal e cultural para o exilio e para a emigración no Buenos Aires dos anos 50 e 60. Esta AGUEA dirixiu a Antonio Baltar, aí estaba Lorenzo Varela, estaba Cuadrado, en fin, estaban algúns emigrados de antes de Buenos Aires, e con esa xente que estaba en editoriais, que estaba en revistas, que tiña contacto con fotógrafos, con pintores, con arquitectos, con muralistas argentinos, é onde se forma Isaac dun modo que despois foi capaz de transportar a Galicia. E o epistolario realmente dá conta disto. Primeiro, a relación de Isaac e Seoane concrétase na creación da transposición de algunhas iniciativas das porcelanas de Madalena, especialmente un laboratorio que había en Madalena para crearen o que despois sería o Laboratorio de Formas de Galicia, que era como unha especie de viveiro de ideas artísticas e tamén, de algún modo, industriais, e de laboratorio de ideas sobre a organización política, social, especialmente desde o punto de vista da estética. E ao propio tempo, Isaac e Seoane se convirten, digamos, en abandeirados dunha sorte de antifranquistas por libre.
decir, de facer oposición ao que era a ditadura franquista, non dun modo directo a través dun partido, dun sindicato, que podían ser, pero non era o caso, senón sobre todo a través da denuncia dos problemas que tiña a Galicia desde o punto de vista cultural, pero non só, tamén social, industrial, enerxético, etc., que tiña Galicia nos anos 60. E iso está condensado nun libro que é esencial, que é o libro Galicia Hoy, que podedes ver, cuxa portada podedes ver de inmediato, que este libro é unha... Podemos decir que é o paralelo galego, e o único que existe, realmente, do libro chamado España Hoy, concebido por Rueda Ibérico despois do Congreso de Múnich, do contubernio do ano 62, e que foi coordinado por o director de Rueda Ibérico, que era Pepe Martínez, con algúns outros, colaborou tamén, por exemplo, o poeta galego e moito, José Ángel Valente. Nese libro España Hoy das unha radiografía de como estaba a oposición a Franco fora de España e dentro de España. E o Galicia Hoy é como un paralelo deste España Hoy. E este Galicia Hoy foi concebido directamente a dúas mans por Isaac e por Luís. Isaac en Galicia, conseguindo algúns textos, algúns firmados co seu propio nome, que, por exemplo, de Alonso Montero, outros firmados con pseudónimo, outros elaborados por Alberto Vilanova e quizás outras plumas sobre a historia de Galicia, outras sobre a situación de, en fin, a oposición ao embalse de Castrelo de Miño, o problema da Igrexa en Galicia, o problema da emigración, que a Isaac lle preocupaba moitísimo, a emigración de rapazas novas a Inglaterra como mucamas ou criadas que creía que era unha explotación un pouco esclavista, non era para tanto, pero el denunciou. Este libro foi importante porque superou, creo que a influencia que tivo España Hoy. Para Galicia, este libro foi digamos que un texto que mostrou plásticamente con textos de Celso Emilio, con poemas de Celso Emilio, con poemas de Manuel María, cos principios da UPG, cos algúns principios con textos de autores comunistas ou socialistas ou republicanos, mostrou cual era a realidade cultural de Galicia do baixo franquismo, pero oposta ao franquismo. E logo, este epistolario contén, digamos, que a historia de dous grandes obxectivos, non? O que podíamos chamar un obxectivo de extensión cultural, que é o obxectivo que persigue Luís Seoane, é dicir, como transformar a sociedade galega cando haxa democracia, autonomía, ou cando acaba a ditadura, ou cando se derruba a ditadura, e que se lle pode dicir ao povo galego, como se lle pode formar. Pois Seoane soñaba que houbera centros de extensión cultural nas aldeas, que houbera museos, que houbera bibliotecas, que houbera bibliotecas ambulantes. Todo isto estaba sendo soñado en Buenos Aires, pero quería transportarlo a Galicia. E digamos que o centro máis importante que logrou facer foi o Museo de Arte Contemporánea Carlos Maside, situado no Castro, e aberto en 1971. Isto era o que se podía chamar extensión cultural. Por outra parte, Isaac, que era máis pragmático e menos utópico que Seoane, Seoane xa dicía, tú te preocupas solo de las industrialidades. Pero Isaac retrucaba, bueno, pero que as industrialidades realmente son as que dan os recursos para que podermos facer o que estamos facendo. Entonces, aí está ese diálogo nunca fácil entre o artista, digamos, máis ou menos puro, e o empresario que quere ser puro, pero que ten que ser, como dixo el, moitas veces ser un templagaitas e un limpamerdas, con perdón da audiencia, non? Bueno, decía el, por tanto, non estou mentindo en nada. E aí, pois, se dan, pois, moitas tensións, si como levar isto, como leválo cos seus accionistas. Isaac normalmente tivo problemas cos seus propios compañeros capitalistas, que chamaba, os socios capitalistas, tivo problemas cos socios capitalistas en Madalena e problemas cos socios capitalistas aquí en Galicia, que acabaron finalmente, pois, de algún modo, bloqueando o seu propio proxecto. Pero, en fin, isto non é asunto do epistolario. O epistolario termina en 1979, cando morre Seoane. Termina dunha forma un pouco triste, porque Seoane, 2 ou 3 meses antes, envíalles unha carta aos seus grandes amigos que tiña en Galicia, de Riego, Sabel, Dónega, que se separaba de todo o proxecto Sargadelos. Eu creo que isto sería unha especie de desabafo
que tivo Seoane naquel momento, cando chegou outra vez a Galicia, pero que xa para instalarse definitivamente, pero que probablemente non acabaría sendo así. Seoane, de todas formas, durante os anos 60 e 70, colaborou con o Grupo do Castro, inspirando moitas pezas, e tamén facendo algunhas. Unha das máis emblemáticas foron as 18 xarras, que aparecen aquí, que se poden ver nas imaxes, as 18 xarras que el fixo durante a estadía no Castro en 1979, perdón, 67. Estas 18 xarras eu dou moita importancia, porque estas estaban concebidas como, de algún modo, o rostro estético da nación galega. Non había, como sabedes, non houve nunca pintura histórica galega, ou moi pouquiña, algunha no século XIX, e Seoane botaba de menos como expresar plásticamente ao alcance de moita xente o que eran as figuras galegas máis importantes. Estas figuras, el resumías nestas 18 xarras que van desde Prisciliano hasta María Pita. E aí está todo o seu pensamento de carácter medievalizante, de recuperar o que era a parte máis cívica ou máis de loita social da sociedade galega frente aos aspectos máis étnicos, máis culturais do celtismo e do que defenderan os regionalistas nos fins do século XIX, especialmente en Murguía. As xerras non son unha peza esencial no Castro, pero son unha peza simbólica, porque son, en certo modo, é un complemento parcial da Alba de Gloria, da imaxe que está presente na Alba de Gloria de Castelao. Non están todas as pezas da Alba de Gloria, pero están quizá as máis sinaladas. E logo, pois, direi finalmente que tanto o Castro como Sargadelos, que Sargadelos comezou a funcionar en 1970, se convertiron, de algún modo, pois, no lugar onde Galicia se facía patente para os galegos, e onde a cultura galega se facía presente para todos aqueles, non só que compraran pezas de Sargadelos ou do Castro, sino tamén para aqueles que os visitaban, para aqueles que eran convocados a impartir conferencias. Aí temos algúns exemplos. Está, por exemplo, Ramón Otero Pedraio en algunha, está noutra del Riego e Piñeiro. Estas pezas, estas fotos mostran como servía de escaparate o Castro, ou despois veremos Sargadelos, para as persoas da cultura galega e para aqueles que querían conectar coa tradición republicana. Aquí vemos a Luis Seoane con Otero Pedraio, está Pepe Rei Romero, que era un dos socios capitalistas de Isaac, e Isaac Díaz Pardo, no Museo Carlos Maside, no ano que se inaugurou, xa con algunhas pezas, supoño que esta é unha exposición, con algunhas pezas das que eles foran recadando, tanto do seu propio patrimonio como de outros artistas que donaron pezas para o Museo do Castro, Museo do Carlos Maside, no Castro, que hoxe está un pouco descoidado. E tamén isto foi o que sucedeu en Sargadelos. Con iso casi podemos acabar. Non estamos en Sargadelos, isto é tamén o Museo do Castro, o Museo de Arte de Carlos Maside no Castro. Aquí vemos xa unha sala de conferencias na que están tres amigos de Seoane, pero xa non está aquí Seoane, que son del Riego, Piñeiro e Isaac, con algunhas pezas artísticas de Seoane de fondo. Isto mostra como servía o Castro de gran escaparate cultural, de gran laboratorio, de grande centro de extensión cultural novedoso na Galicia de principios dos anos 70. E acabarei con Sargadelos, sin entrar moito no que a súa propia construción e todo isto, que iso é outra cousa, pero aquí vedes nesta fotografía como Sargadelos sirve tamén para, digamos, difundir Galicia máis alá de Galicia. Neste caso, acollendo visitantes argentinos. Seoane tiña unha obsesión e era que todos os seus amigos argentinos que viaxaban daquela, hoxe siguen facendo os argentinos, pero daquela quizá viaxaban ainda máis a Europa, fixesen un desvío e viñesen a Galicia, e dentro de Galicia visitasen o Castro e Sargadelos.
normalmente quedaban encantados. Aquí veo, por exemplo, Scheinberg, foi un dos que veo a Galicia unha vez bastante tempo, deixouno por escrito nun libriño que editou Seoane á volta, que se chama Cartas Europeas, foi un libro non venal, pero que é precioso nese sentido, conta as súas estadías no Castro, en Santiago, etc. E esta que aquí vedes é unha mostra de visitantes argentinos. Visitantes argentinos que algúns vivían en Buenos Aires, outros vivían en París, e que se encontraron aquí. Aquí está Luis Seoane e Maruxa, que son os dous máis na foto á esquerda. No fondo con gafas está Luis Baudisone. Luis Baudisone era un abogado que foi esencial para regular todos os problemas que tiñan moitos exiliados na Argentina. Era o abogado, digamos, de confianza que tiñan para moitas actividades artísticas, culturais e tamén crematísticas algúns exiliados. Chegou a ser moi amigo de Seoane, tamén de Isaac, tamén amigo de Frontini, e Frontini non está aquí na foto, pero sempre está presente Norberto Frontini, e ao lado de Baudisone está a súa muller Inés, e logo a súa dereita a muller de Jonquier. Jonquier o que está a moda española con jersey por cima do ombro, para ser argentino non é moi argentino iso, é unha camisa a cuadros, axoenllado, e tamén Isaac á beira. Isto era Sargadelos, como querían Isaac, como quería Seoane. Un lugar de referencia cultural, un lugar de manufactura, un lugar de industrialidades, pero un lugar de cultura. E isto é o que está neste epistolario, que dá moito para pensar, para reflexionar, para aprender e para admirar as dúas figuras esenciais do século XX, casi do século XXI tamén, no caso de Isaac, que foron Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane. E aquí me paro e empezamos a segunda parte desta intervención. Bueno, boa tarde a todos, boa tarde Gregorio, boa tarde Ramón. A verdade é que está extraordinariamente presentado este epistolario, tanto informativa como formativamente, non? É que a verdade é que resulta un pouco abrallante a cantidad de cartas que se escriben estes dous personaxes, non? É dicir, hai 331 recollidas neste traballo, e dice que hai outras varias, non sabemos cantas, que todavía non están recollidas, e por estas 300, pois pasan máis de 500 personaxes da cultura, da emigración, do entorno do galeguismo, da intelectualidade. Bueno, é unha tarea que a mí me parece, tanto a recopilación como a escritura das cartas, que, por certo, algunha delas, eles láianse deso, tardan máis de 10 días en chegar, naqueles tempos, imagino que as cartas andaban dando voltas polo mundo, tardan moito en chegar, pero a pesar deso hai 330 e pico ou 355, 50 e tantas cartas. Bueno, sabe Ramón que Juan Cruz di que os xornalistas temos a enfermedade de curiosidade e que ademais vivimos de pasar a vida facendo preguntas, non? Eu hoxe non quero desaproveitar este encontro sin facer sin plantexarche algunhas cuestión que para mí resultan novedosas, non? E que ti probablemente non as poidas aclarar. Bueno, hai bastantes sorpresas, a min que eu che vou ir contando, pero para min e probablemente para a maioría da xente. O primeiro que sorprende deste epistolario, é que a práctica totalidade das cartas están escritas en castelán, entre Díaz Pardo e Luis Seoane. Luis Seoane, en algún momento, escribe algún en galego, e incluso se utilizan as denominacións, sorprendentemente, de Maruja, dale abrazos e besos a Maruja, estuve en La Coruña, se utilizan Maruja, La Coruña e Buenos Aires. Como entendes isto, Ramón? Bueno, pois isto entendese primeiro no contexto no que eles viven, no que eles foron educados, socializados, tamén no contexto no que eles se encontraron e se conoceron, e tamén na idea de que, no contexto de que a lingua galega, naquela altura, para máis alén da poesía e de algunhas outras formas, de algúns outros registros de expresión, aínda tiña dificultades para entrar no ámbito privado, no ámbito familiar,
moitos galeguistas daquela altura mesmo falaban en castelán no ámbito doméstico, tamén incluso nas súas cartas. Non creo que aquí o fixeran por ningunha prevención antigalega, ni moito menos. Fixeron un pouco porque se habituaron a facelo así desde o principio. Pero Seoane escribeu en galego a outros, e Isaac escribía en galego a outros. Por exemplo, na mesma época, Isaac escribeu en galego, salvo o principio, que escribeu en castelán, despois se escribía en galego con Núñez Búa. É dicir, todo o proxecto de... que é moi interesante ese epistolario que non está publicado, pero, en fin, que se publicará algún día, espero, de Isaac con Núñez Búa, conta como se construye Madalena. E aí, as dúas primeiras ou tres cartas están en castelán, pero despois pasan ao galego. Non recordo agora se foi... Aí basta con que un faica o cambio para que despois se pase aos dous o mesmo. Por exemplo, con Seoane con... Mesmo empeza hasta a unha primeira carta con Alonso Montero en castelán, pero despois xa pasan ao galego. Con Del Riego, durante moitos anos, escríbense en castelán. E Del Riego, en cambio, ao mesmo tempo, escribía en galego a outros. Escribía en galego, pues, por exemplo, a Piñeiro, non? Luis Seoane escribe en castelán a Xosé Díaz, o fillo de Isaac, nos anos 70. Pero, en cambio, pues, escribe en galego, que sei, pues, a Chamoso Lamas. O propio irmán de Xosé, que é Rosendo Díaz, que estaba na Mili. Así que se dan situacións bastante diversas. Eu non tería ninguna consecuencia de carácter ideolóxico, político, de carácter sociolingüista. Así que é un pouco azarosa este uso do idioma. Hoxe, normalmente, entre persoas deste nivel e destes obxectivos, a súa correspondencia sería en galego. Pero que hoxe estamos nunha situación moito máis normalizada desde o punto de vista da lingua, a pesar das críticas e dos problemas que temos, está moito máis normalizada que hai 50 anos. E isto tamén é unha enseñanza que nos dá este e outros epistolarios, non? Eu non encontro unha razón, digamos, ideolóxica ou doctrinal para explicar por que uns se expresan en galego e outros non. Porque non hai ese bilingüismo, a veces, vamos a falar do bilingüismo armónico, pero dese bilingüismo que un fala nun idioma e outro fala noutro e se entenden perfectamente, que eso se dá moito en Galicia, que podría ser o caso, que, por exemplo, escribise, o que sei, pois, Isaac sempre en galego e se van a contestarse perfectamente en castelán. Non. Cando Seoane escribe en galego, por exemplo, a Piñeiro escribe basicamente en galego, a García Sabel escribe basicamente en galego. E en cambio Isaac escribe basicamente en castelán. E a Basilio Losada, por exemplo, pues escribe en castelán. E a Dónega unhas veces en galego, outras veces en castelán. É dicir, que hai como... Hai unha, digamos, unha permeabilidade e tamén unha falta de rigor, digamos, nese punto. O que importaba outras cousas. Importáballes como construir o grupo non só dunha industria, sino dun editorial, dun xornal de comunicación, de restaurar os seminarios de estudos galegos, de facer as experiencias estivales en Sargadelos, de facer do Castro de Sargadelos uns emblemas e uns escaparates da cultura galega, dunha cultura galega moderna e feita, como se pode ver aquí nesta foto, que está no Castro, con esas tres mulleres inspiradas por Seoane, pero supoño que construídas ali no Castro por algúns obreiros da fábrica. E aquí onde está de novo, pois esa combinación de que é o interior, o exilio, o que son os que están alá, os que están acá. Aí vedes a Seoane, a Mimina, a Elena, a muller de García Sabel, a Emilio Pite, que estaba na Argentina, a Domingo García Sabel e a Isaac no Castro en 1931. Entonces, non teño unha explicación sociolingüista rigurosa para isto, non sei. Creo que merece un estudio, un estudio collendo en bloque todos os epistolarios e analizalos un por un. E creo que aí daría, quizá, algúns resultados interesantes. Ti referíaste na túa presentación a tres grandes grupos, os epistolarios de tres grandes grupos, que son o del Riego con Piñeiro, o de Filgueira Valverde con Sánchez Cantón, non? É dicir, agora está completa, por decirlo de algún xeito, a historia dese período a través dos epistolarios ou todavía queda algún outro
por descubrir e por coñecer, e cal destos crees ti que aporta máis datos para escribir unha historia máis completa? Dos tres coñecidos. Dos tres que falache. Sí, dos tres que falei, eu creo que o máis intenso é o de Piñeiro del Riego. Ahora, o máis concreto, son os outros dous, os de Sánchez Cantón Filgueira e Luis Seoane Díaz Pardo. Son distintos, cada un son distintos, non? Claro. Porque o de Piñeiro del Riego é un epistolario cultural, pero ten moito componente tamén de grupo político. De grupo político, ainda non chamado, o que non actúa como tal, con a sigla dun partido, pero tiña un componente claramente político. No caso de Isaac e de Seoane, a política está de fondo, pero é un pouco máis cambiante. Isaac podía a veces sintonizar coa UPG, outras veces co Partido Comunista, outras veces con posicións dos republicanos, conectou moito co exilio. Por exemplo, era moi amigo de Pepe Martínez, o director de Rodi Ibérico. Mesmo contribuiu a que Rodi Ibérico funcionase, con algúns apoiando económicamente, con seus amigos, con Nicolás Sánchez Albornoz, con Naredo e outros que foron amigos hasta a morte de Isaac, e algúns deles, Naredo ou Sánchez Albornoz, felizmente están vivos, hoxe viven en Madrid. De modo que Isaac, en ese sentido, digamos que conectou ideolóxicamente con distintas correntes, sin estar, digamos que, anclado en ninguna. No caso de Filgueira e de Sánchez Cantón, é unha orientación moito máis conservadora, católica, moi vinculada ás estruturas culturais do réxime franquista. Sánchez Cantón era subdirector, despois foi director do Mausoleo do Prado, foi membro de varias academias en Madrid, era catedrático e decano da Facultade de Letras en Madrid. En fin, e Filgueira era, como decía Otero Pedralbes, cun punto de ironía non exento de sarcasmo, el gran Filgueira que todo lo puede. El gran Filgueira que todo lo puede, a quen se lle pediu unha recomendación para un examen de reválida, para unha rapaza que iba a terminarse para maestra, para, en fin, cualquier outra cousa, para un libro, por o que fora. De modo que son totalmente distintos. Ahora, eu individuo estas tres correntes porque me parece que son significativas do panorama cultural galego do franquismo. Hai máis, hai máis matices. Eu, se me dan tempo e forza, pois ainda espero fazer alguma cousa nese sentido, pero xuntando sobre todo moitos destos temas, información e datos que levo recopilando, claro. É moi importante tamén o epistolario de Cela, ainda que sexa non galego, pero ten importancia. Tu coñeces ben unha parte deste epistolario que fuche responsable da edición do Coexilio, que é un libro fantástico. É importante toda a obra de Paz Andrade. Paz Andrade foi unha figura esencial nesa relación entre o exterior e o interior, máis próxima a Isaac Seoane que a Piñeiro e a del Riego, desde logo, pero sin romper nunca con todos eles. Hai outros epistolarios que son máis fragmentarios, desiliados, que se poden, que creo que están por explotar aínda, de moitos que fueron en Venezuela, que estaban en Buenos Aires, que estaban en Estados Unidos, en Cuba, en fin. Hai un traballo aínda moi grande por facer. Pero estamos no camiño bom. Xa, pero ti que coñeces, vamos, como ninguén, os arquivos e os epistolarios, pregunta, despois de coñecer estas cartas de Díaz Pardo, e probablemente de recuperar as de Seoane, porque agora sí que están abertas a todo o mundo, de que estaban publicadas, pero bueno, e ademais, ao ir da man de Díaz Pardo, pois probablemente teñan unha posición maior. Ti crees que hai que repasar algúns capítulos da historia de Galicia, é dicir, por exemplo, referidos á emigración, a relacións do exilio de Galicia con Argentina, a historia da emigración na Argentina. Ti crees que hai que repasar eso ou xa temos suficiente documentación e tampouco a aportación deste epistolario é moita? Bueno, hai dos puntos que creo que son relevantes. Un é que unha parte do que o exilio galego está
non moi estudado, porque tampouco ten moitas bases para ser estudado, non tiña institucións, salvo o Consello de Galicia, pero tiña moi pouca actividade, non tiña partidos, o Partido Galeguista foi disolto no exilio e no interior case ao mesmo tempo. Entonces, digamos que as máquinas de crear memoria, que son as institucións, os partidos, e a veces empresas e todo isto, pois non deixaron moito. Entón, está un pouco, o exilio galego está un pouco na penumbra, non? Está no lusco-fusco. E aí eu creo que ainda se poden facer bastantes pesquisas. Creo que do que eu levo conectado con eso, en fin, eu fixen xa un libro sobre o exilio republicano, que logo será publicado, pois xa me dá, en fin, se eu comparo co vasco, co catalán, co mesmo exilio, digamos, español no seu conxunto, a posición de Galicia, a pesar de eu ser favorable a recuperala e a darlle un pouquinho máis de presencia, pois non deixa de ser un pouco secundaria, non? Agora, isto é porque tamén aquí houve, eu dicía nun artigo publicado moitos anos, que é unha especie de anomalía. E esta anomalía é que o que sucede no interior, tanto no ámbito, digamos, propiamente do galeguismo moderado, como no nacionalismo radical, non foi capaz de conectar co exilio. Conectou retóricamente e conectou personalmente. O sea, Piñeiro pues, tiña relacións con exiliados. Algúns membros do nacionalismo máis comunista ou incluso máis radical ou máis nacionalista, é dicir, do Partido Comunista ou do nacionalismo, tiñan conexión con os exiliados. Pero o Consello de Galiza non tiña forza para facer eso. Entón, eu creo que aí hai un punto que ainda se debe de... Eu creo que se debe despexar bastante, non? E logo, pois, está tamén a necesidade de encaixar todo isto. Porque eu estou dando como puntadas, non? Eu xa fixen artigos sobre casi todas estas cousas, pero son artigos que no futuro espero que poida facer como unha especie de libro integrado, non? De obra integrada. E aí é onde se verá con luces e con sombras todo isto, non? Porque realmente o que pasa co exilio galego non é tanto desde o punto de vista político como desde o punto de vista cultural que ten importancia. Por eso este epistolario é tan decisivo, non? Porque traenos a primeiro plano o apoio do exilio por boca de Seoane, pero tamén de moitos outros que estaban con el, para proxectos culturais en Galicia. E isto non o fixo pois, o exilio republicano español, non está detrás, por exemplo, de crear, que sei eu, imaginemos, un Reina Sofía. Aquí, un museo de arte contemporánea, que facía falta, o Museo Carlos Maside, ainda que fora despois foi cizagueante na súa evolución e todo eso, pois foi creado por impulso do exilio, e por impulso, incluso personalmente, de Luis Seoane. Isto é un caso singular, realmente. É un caso de transferencia cultural extraordinaria. Entón, o exilio galego creo que hai que tamén evalualo un pouco con esas limitacións políticas, pero con esa fortaleza cultural. E se pode, digamos que, non sei se reescribir, porque reescribir non, porque para eso primeiro... Retocar o millor, non? Eu creo que esta parte da historia de Galicia dos anos 30 para aquí hai que escribila, non hai que reescribila, hai que escribila. E creo que está funcionando sobre moitos prexuicios e moitas ideas recibidas, pero houve pouco acceso á documentación. Agora está habendo xa, por exemplo, sobre a represión, sobre o 36, etc. Todo isto vai cambiar. Todo isto vai cambiar a nosa propia mirada sobre o pasado. E logo, o propio franquismo, cando deixemos de velo solo como un mal e o analicemos históricamente como unha ditadura e como un réxime corporativo, autoritario, o que sexa, pero dictatorial, dará moita máis luz. E saberá, nos mostrará que o que somos e o que non somos. Porque o que mostran estes epistolarios é que naquela altura, nos anos 40, 50, 60, non era todo blanco e negro. Había grises, e grises de moitos colores. E había xente que era capaz de convivir, outra que estaba forzando a situación, outra que se arriscaba, e que se arriscaba moito. E todo iso temos que valorar na xusta medida. Iso non está, nin está moito no propio exilio español, porque o exilio español
está moi tratado desde o punto de vista da literatura e das obras que se fixeron alá, que si Alberti, que si a xeración do 27 transformada polos exiliados, que si Ayala, que si Ramón J. Sender, etc. Agora, o exilio e a política española, eso que está máis no aire, non? E creo que aí hai que dar máis pasos tamén. Unha das cousas que me sorprendeu moito, Ramón, son os distintos puntos de vista que teñen Díaz Pardo e Seoane sobre a emigración. Permíteme que lea somente uns párrafos para situar os ouvintes. Hai unha carta de Díaz Pardo no ano 64 sobre uns problemas con traballadores da fábrica do Castro que lle di: en outro orden de cosas, mi pesimismo ha crecido 20 coordenadas de un golpe. La emigración del personal femenino, ¿qué te referías, fai un cacho él? Capacitado viene siendo un problema serio. De repente, la semana pasada vino un inglés a reclutar 100 chicas entre 18 y 25 años, solteras y bien formadas, y con una aceptación más que tácita de las autoridades, se nos han llevado a la mitad del personal femenino, que siendo el mejor vale por el 70%. El delegado sindical facilitó la operación de este tráfico. Bueno, Seoane, curiosamente, o que di é o contrario, é dicir, o que pensa o que lle comente é o contrario. Dice, ¿por qué los obreros han de trabajar ahí por un sueldo miserable si pueden vivir mejor en otros países? Las conservas gallegas, por poner un ejemplo, se venden en el exterior a los mismos precios que las alemanas, pero los obreros les pagan más, según parece. E despois, noutra carta, esta dos finais dos 60, di el propio Seoane visita Ginebra y escribe a Díaz Pardo. Es impresionante la cantidad de gallegos que vienen y de españoles en general, pero abundan más los procedentes de Galicia. Se siente constantemente hablar en gallego por las calles y vienen a trabajar en los oficios más humildes. Ganan de 800 a 1.200 francos suizos, es decir, alrededor de 30.000 pesos argentinos, y la vida en esta les permite, según nos dijeron algunos, enviar 2.000 o 3.000 pesetas por mes a su casa. Es tremendo el caso de España. La gente más útil para el trabajo y la que está en la mejor edad debe salir por Europa para poder vivir, perdiendo el país destinado a criar hombres que solo han de servir a otras naciones. Bueno, son dúas visións, é dicir, un justifica un pouco que a xente se busca vida fora, e outro, evidentemente, porque lle afecta o seu proxecto empresarial, pois se queixa amargamente. Este debate realmente existiu noutros ámbitos ou ti coñeces iso? A mí me sorprendeu, francamente. Sí, este debate está ben traído, porque ese debate, Isaac fixo varias cousas sobre ese punto, por exemplo, sobre eso da recruta de traballadoras xóvenes con destino ao servicio doméstico en Inglaterra, deulle motivo a ela a facer, por exemplo, un gran cartel de ceo que se chama O Crimen de Londres. O Crimen de Londres é magnífico, plásticamente. Non sei, sería discutirlo desde o punto de vista dos contidos, pero plásticamente é magnífico. E tamén nos libros Galicia Hoy hai unhas posicións, unhas críticas, por exemplo, ao ministro de Traballo, que era Romeo Gorría de entonces, que son tremebundas, non? Que forman parte desta idea de Isaac, que parcialmente é unha idea argentina, pero non só argentina. E a idea de que os recursos dun pobo non deben ser expoliados, senón que deben ser usados no propio lugar. Ele o facía co caolín e o facía tamén co forza de traballo, non? E a idea do pensamento económico da América Latina dos anos 50, 60, 70, na que deben crear industria sustitutiva cos seus propios recursos e poder ser digamos que autónomos desde o punto de vista económico e poder competir ou ser antiimperialistas. Entonces, hai un punto de pensamento económico proteccionista de cerrar as portas todas que non saia ninguén, no caso de Isaac, que eu creo que é unha idea, digamos, tangencial no todo o que el fixo. No caso de Seoane, a visión da emigración é moito máis matizada, porque Seoane era fillo de emigrantes, nacera alá, conocía os emigrantes, sabía das dificultades que pasaban e tamén da necesidade de ter que emigrar para resolver problemas particulares ou que fora. É dicir, que o que está dicindo nesos textos Seoane é o que hoxe os economistas chaman a teoría da privación relativa. Eu son consciente de que hai nun lugar que podo conseguir cousas que non as consigo onde estou,
e, por tanto, trato de ir a ese lugar e poder mellorar a miña propia posición. É dicir, abandonar este sistema, este ámbito de privación. E Seoane, nese sentido, mantivo unha polémica moi descabida, podríamos decir, moi desaxeitada, con Celso Emilio. Porque Celso Emilio, dentro do bárbaro que era para moitas cousas, primeiro manifestou que, en fin, algo parecido ao de Isaac, cerrade todas as portas que non saia ninguén, porque se sale é terrible para Galicia. E logo, cando foi a Venezuela, encontrou na Irmandad Gallega de Caracas a vida real dos moitos dos emigrados que ali estaban, pois fixo ese libro, eu creo que pouco recomendable, Viaxe ao País dos Enanos, pero que tuvo moita influencia, que foi moi... que creou pois, un modelo de interpretación de emigración, non? Eu quero pensar que os emigrantes foron máis gigantes que enanos, porque enanos realmente tamén eran moitos que estaban aquí, dos que quedaban, que eran enanos ou outra cousa. Seoane repúxose contra esta visión de Celso Emilio. E Celso Emilio fixolle uns versos propios del, onde te chamaba Olimpo de Palla. Olimpo de Palla. E aí, en cambio, Isaac, que estaba daquela bastante próxima ás posicións, non só de Celso Emilio, sino da UPG, posicións ideolóxicas, dille a Seoane, non o tomes tan en serio, non te preocupes, isto xa se sabe, xa unha especie de templagaitas tamén con Celso Emilio. Pero eu creo que Isaac aí se pasaba un pouco de templagaitas, pero en fin, entón non vamos a facer xuízos de valor sobre o que un e outro facía. En todo caso, isto mostra que había enfoques distintos sobre a realidade de migración, tanto por parte de Isaac e por parte de Luis Seoane. Sí. No teu primeiro análisis, na tua presentación, decías que Seoane, ou era tú, non sei se dicía ele ou dicías ti, que era argentino en Galicia e galego na Argentina, non? Pero algunhas das cartas transmiten unha amargura extraordinaria, excesiva incluso, de Seoane como exiliado e como migrante. No ano 64 di: uno no puede pasar la vida viviendo en un sitio al que no pertenece, como me ocurre a mí con Buenos Aires. Por mucho que esta ciudad le dé a uno, porque no lo siento, por mucho que esta ciudad le dé a uno, porque no la siento. Y si continúo en ella es por miedo al futuro y a la comodidad. Y le di a Isaac: tú tienes tu hogar fundado ahí y encontraste la dirección de tu vida. Yo no tengo nada más que el deseo enorme de estar. E despois volve. Fixadevos na morriña e no desapego. Vimos Galicia en un documental que anda por ahí. Estuvimos por todas las rías, en las ciudades y en la montaña. ¿Cómo envidiamos a los que viven en ella teniendo en conciencia de lo que es realmente y de verdad la viven? Fuera estamos muertos. Incluso máis. Outro ano. Dime cómo está el otoño y si las rías guardan recuerdo de nosotros, de todos los que un día las abandonamos. Aquí los fuertes vientos del norte y del sur acaban por llevarse todos los recuerdos, de nada queda en la memoria. Outra carta tamén dice: estos días me siento nostálgico del mar de Musía, siento necesidad de tormentas. É dicir, a presencia do recordo de Galicia, incluso cartas de cando el xa empeza a vir aquí, é permanente, é dicir, hai unha amargura importante, non? En todo o epistolario de Seoane, non? Moito door, sí. Bueno, sí, el viñera para Galicia coa intención de quedarse, non coa intención de volver a Argentina. Entonces, el tiña unha amargura moi fonda porque a ferida do 36 para el foi moi fonda, moi triste, moi dura, perdeu a seus amigos, en fin, todo eso. Logo tiña outro punto que tamén é difícil de... Bueno, se pode explicar, pero que é moi recurrente, que é propio de moitos exiliados, que se van neste caso tamén un exiliado, que é a necesidade de ser recoñecido no lugar onde saleu. Isto non sempre é posible, nin casi ningún exiliado o logrou facer dun modo, digamos, que estable, non? Porque o exilio vai por un camiño e o interior vai por outros, normalmente, non? Os que quedan siguen un ritmo e os que se van siguen outro ritmo.
hai un poeta polaco chama Józef Wittling, escribeu nos anos 50 un texto inspirado no caso do exilio español, que decía que os españoles falaban do exilio e dos exiliados como desterrados, como un fenómeno de desterro, é dicir, perder a terra onde se estaba, pero el propón que tamén había que incluir outro concepto que era o destempo, o destiempo. Que o exiliado non estaba solo fora da terra, estaba fora da terra porque era a forma de conseguir non só a mellor posición, sino a veces a vida, o sea, salvar a vida, e é importante isto, senón que tamén estaban nun destempo, é dicir, que iban a un ritmo distinto e que soñaban co que deixaran, soñaban con volver, imaginaban que iban a encontrar como deixaran e todas estas cousas, non? Seoane parece un pouco eso, pero Seoane tamén sucede outra cousa, que Seoane, para toda a súa obra, se inspira en Galicia, non se inspira na Argentina. Fai algunhas cousas, digamos, de tipo criollo, pero todo o que el pinta, todo o que el diseña, no fondo, é unha temática galega, son imaxes galegas. Cando un militante trotskista vai a Buenos Aires a fin dos 40 e lle escribe unha carta a Eugenio Granel e lle dice que vi por aquí a tu amigo que quizá conozcas de Santiago, el pintor Luis Seoane. Dice, se dedica a pintar campesinos gallegos desde un punto de vista comunista, ou campesinas gallegas. Entón, Seoane foi o título que eu puxen un libro sobre él. Era un emigrante dun país soñado. El salira dun país que só existía na súa imaginación. E isto arrastrou toda a vida. E doílle moito non ser reconhecido. E doílle moito que a Academia Galega pois recoñecese a José Blanco Amor e non a Eduardo Blanco Amor ou a Lorenzo Varela ou a el mesmo. Que nos fixese tan siquiera membros correspondentes. E doílle que na universidade non se falase deles. E doílle que non se conocese a súa obra. Pero mira, Masao, que é un dos exiliados típicos españoles, que estuvo en alto cargo na República, estuvo depois en México, volveu nunha ocasión a España, que o conta no seu libro La gallina ciega, e iba normalmente polas librerías, e dicía, me pode usted mostrar alguna obra de Masao? Non sei quen é. E volvíase, e iba a outra, e iba aos periódicos, e entonces dice, es que non existo. Non existo. Por iso, ao final, dixo, yo he venido, pero non he vuelto. He venido, pero non he vuelto. E a Seoane pasaba algo menor que ele, porque Seoane, de todas formas, logrou vir e volveu, non só físicamente, volveu a súa obra, volveron as súas ideas. Pero que sonaba o teléfono, claro, si no, unha cosa, existe a creencia xeralizada de que o proxecto Sargadelos é un proxecto de Isaac, de Seoane e de Fernández Albalad. Pero, sin embargo, por este epistolario, se dice un pouco que quen lidera o proxecto Sargadelos é Isaac e que les asesoran, ti un pouco decías antes, non? Asesoran ou axudan e tal, que Seoane en menor medida algo así, non? É dicir, o proxecto Sargadelos é un proxecto liderado e ideado por Isaac, non? Sí, bueno, porque Isaac tiña unha influencia moi notable, que fora ser un profesor de Bello Piñeiro, o pintor Bello Piñeiro, un pintor de Ferrol, que o conocera en Madrid. E logo, esa influencia, Bello Piñeiro. Bello Piñeiro. Descolgaste o teléfono, non, apaga, cuélgalo. Sí, Bello Piñeiro fixeron textos sobre Sargadelos, o Sargadelos antigo, e isto é o que lle permiteu a propio Isaac matinar na idea de crear algo en Sargadelos. El fixo e empezou a pensar neso nos anos 60, estando na Argentina, aínda sin antes de deixar Madalena e todo eso, e logo realmente a idea é de Isaac. Porque Isaac era unha persona un pouco renacentista, é dicir, que era capaz de facer diseño, ser arquitecto, facer un pouco de empresa, ser psicólogo para entender a xente, ser un vendedor que non aparentaba ser vendedor. É dicir,
era capaz de facer moitas cousas. E isto, Isaac podía facelo, pero Seoane non, porque estaba longe. Albalat, bueno, foi o arquitecto, pero o arquitecto material, digamos, non? O que dirixeu a obra, pero non o diseñador, non o que tuvo as ideas, non? As ideas dabas Isaac. Isaac non lle facía falta ninguén para ter ideas, tiña ele bastantes, non? Entonces, o que fixo foi unha alianza con Albalat, e Albalat foi inteligente para, digamos, acoplarse a Isaac, non deixar de ser Albalat, pero ao propio tempo non impoñer a súa marca frente á posición de Isaac. E aí tuveron unha relación moi boa, moi fluida, moi respetuosa internamente, pero que marcaba a pauta de Isaac, naturalmente. En cambio, Albalat pois tuvo unha posición moito máis secundaria. Logo, habría que engadir que Sargadelos tamén é obra de xente que a veces non figura, non? Por exemplo, é moi importante Álvaro Gil, o directivo do grupo Fernández en Madrid, tamén de Pescanova, pero dos matadeiros, etc. É moi importante Ramón Falcón para crear, por exemplo, o que foi a declaración de conxunto histórico-artístico do antigo Sargadelos. Son importantes algúns abogados que están en Galicia. Foi tamén, tuvo algunha colaboración aí, incluso tamén de Marino Dónega, de Sebastián Martínez Risco e outros, os técnicos que axudaron a Isaac, técnicos que non digamos que estaban no Castro e logo os que están en Sargadelos. Algúns deles están desde o principio, estuveron desde o principio. O Gregorio pode contalo moito mellor, pero, en fin, incorporouse desde o principio o fillo de Varela, o sea, Andrés Varela, que era un dos que tiña moita relación empresarial co rei Romero. En fin, que el foi tecendo, digamos que, un equipo humano, como fixo na Argentina. A Argentina tuvo a Geno Díaz como un enxeñeiro que foi esencial para poñer en marcha Magdalena, pero quen marcaba a pauta, quen facía o diseño, quen marcaba os ritmos, quen dicía isto sí, isto non, era Isaac. E Isaac decía, pois isto vai, isto non se fai. E o demais, pois non, se non se obedecía, pois ele abandonaba, ou máis ou menos, é o que pasou, por exemplo, en Magdalena. De modo que a personalidade de Isaac era extraordinariamente, digamos que, non opresiva, pero moi presente, estaba moi presente en todo. De aí a grandeza deste epistolario, porque Seoane, que era tamén dunha personalidade desbordante, era, como dixo Ayala, tiña un corazón que non lle cabía no peito, cando fala dos exiliados galegos que ele encontra nas ruas de Buenos Aires, de modo que era un volcánico, pero tiña unha bondade, tiña unha proximidade que era extraordinaria. Entonces, a suma de todo eso, fixo esta obra maestra que foi unha amizade e un proxecto que foi Sargadelos. Sí, unha amizade profundísima, ademais que se mantivo durante o tempo, pero non exenta de tensións, non? Tamén é outra das cosas que bastante que sorprenden neste epistolario. Ainda que, Ramón, dá sempre a impresión de que Isaac nunca quere entrar no corpo a corpo, é dicir, que cando se plantexa algunha cousa, ele sempre dice, bueno, será o que decidades ou o que te digas, eu non teño inconvinte ningún. É dicir, parece que Isaac nese aspecto era quen acababa por ceder, non? En cuestións das cousas salvadas. Non sempre, non? Non tanto, eu creo que Isaac actuaba un pouco máis á galega, curiosamente. É dicir, mira, perdona, Ramón, perdona. Puedes aprovechar para discutir conmigo porque ya no tengo ni la débil resistencia que oponía. Ya ni te discuto lo de Silvera, bueno, porque no te falta razón en parte. Al fin y al cabo, tú también has tenido que sufrir a los Pacos Pixiñas lo mismo que yo. Llámales, tal, Maurontes o lo que sea. Que también están mereciéndose el aleluya. No se trata de polemizar, pero no me prohíbas que te diga estas cosas que mantenidas como reservas me hacen mucho daño. E inmediatamente y un abrazo muy tenso. Claro. Dá a impresión de que Isaac sempre é o pacificador, non? Sí, porque tamén era o que era o máis, digamos que, máis polivalente, porque tiña que facer moitas cousas, e que se Isaac fai o que dicía Seoane, pois non chegarían a nada, porque todos os proxectos grandes que fixeron a gloria de Isaac, non foi só a cerámica, senón que tamén foi a Edicións do Castro, con centos e centos de libros publicados,
que foi as propias experiencias estivais, que foi o pensar o IGI, restaurar os galegos, o que dedicou unha fortuna para mantelo vivo cando era quizá inviable na sociedade xa democrática e autonómica na que vivía. Todo isto, en fin, se fora por... Seoane non sería capaz de manter todo isto. Así que aquí a grandeza nese punto está en Isaac. Ahora, Seoane o que lle dá digamos, fortaleza moral, está allí tamén unha fortaleza doctrinal e conceptual, non? Está lonxe. Entonces, nese sentido, Isaac xoga con un pouco de ventaxa. Claro, eu estou aquí, teño que facer isto, teño que facer outro. Por exemplo, o museo. O Museo Carlos Maside foi un museo que tuvo moitos atrancos, pero que Isaac, a idea de Seoane, pero sin Isaac non se faría. E Isaac foi incluso a casas de pintores, amigos, e dixo este cuadro van por o museo, que ali nos falta. E que hai que ter un fondo galego. E así conseguiu moita obra. Digamos que ao mellor, pois eso, por medios non nos roubou, ni moito menos, sino que foi, de algún modo, seducindo a moitos colegas e fixos unha obra, un fondo importante. Seoane eso non podía facelo, non estaba aquí, nin tería, quizá, esa propia capacidade para facelo. Entón, eu creo que é unha complementación extraordinaria. E as diferencias, sí, existiron. Home, tamén é que Isaac houve un momento, sobre todo nos anos 70, que tivo moitas tensións familiares, tensións empresariais, tensións administrativas, que problemas para, digamos que, lograr colocar a fábrica e a empresa desde o punto de vista das súas relacións coa facenda e coa estrutura administrativa do réxime, pois que lle causaron moitos insabores e moitos encontros e moitas dificultades, e iso Seoane non padecía, que Seoane estaba longe. Pero non romperon, e esa é a grandeza, non romperon. Bueno, imos xa para a hora e media, pero eu creo que deberíamos ir acabando. O que pasa que hai dúas cuestións que quería plantexarche. Eles podían ter discrepancias e chegar a estas tensións e discusións sobre cuestións como Sargadelos, o laboratorio de forma e tal. Pero o que sí coinciden absolutamente cegamente é na visión que teñen os dous de Galicia, da Galicia de entón, e que é unha visión tremendamente crítica. Por exemplo, recordarse, que tú as coñeces perfectamente, pero de recordalo a quenes están seguindo este encontro. No ano 65, Isaac escribe e dice: aquí queda Galicia, así como es, casi todo analfabeto, incapaces de leer un libro y menos de entender un cuadro, con una burguesía corrupta, con mentalidad de sargento de plaza, de soberanía africana, más analfabeta de espíritu que el analfabetismo gramatical de su pueblo. Pero queda por algunas partes una minoría pequeñísima y casi sobran dedos de las manos para contarlos, que saben que en la hora que viven y sobre las piedras en que se van abrigados que van a vivir. Seoane le contesta. La realidad... Bueno, le contesta, vamos, quiero decir, aborda ese tema noutra misiva. La realidad es que un país cuya dirección está en manos de los Barría de la Maza, en el caso peor, y de los Fernández o de los Pescanovas, en el mejor, solo noto por la mediocridad, con ideas trasnochadas y con un pueblo desgraciado, indiferente e incapaz de iniciativas. En este viaje he visto todo lo que se pierde de hacer en Galicia por la mezquindad de los hijos afortunados. Por mi parte renuncio a todo. Allí la dirige Barrié, tal, bueno, todas esas cosas. Es decir, sí coinciden que a burguesía galega e as clases dirigentes son absolutamente incapaces de presentar unha Galicia que sería a que les quixera e que soñaban, ¿no? Neso sí que estaban de acordo sempre. Sí, bueno, era moi crítico a situación da Galicia da actual. E por exemplo, a xénese de algúns libros importantes na época. Houve unha interpretación de Galicia moito máis próxima á situación económica que foi a de Paz Andrade, tanto no Galicia como Tarea como na marginación de Galicia, e houve outra máis políticamente próxima ao que pensaba Isaac, que era o atraso económico de Beiras. Pero, no fondo, son visións que fan un diagnóstico, pero non dan ningún resultado de Beiras, a de Paz Andrade un pouco máis, non dan unha proposta de futuro. Isaac tamén dicía isto, pero ao final estaba facendo unha alternativa. Así que unha cousa é que tú, como unha especie de desabafo ou desafogo, estás
pronunciando, dice, isto non me gusta, isto é un desastre, isto tal, a xente non é culta. Bueno, non é culta en ningún sitio. Para que un é culto? Para un pintor, quen lle compra os cuadros? Non lle compran os outros pintores, compran xente que ten dinheiro, compran os banqueiros, compran os xente empresarios, etc. E que vai a pasar, non? É dicir, que en ese sentido tamén hai un pouco de ilusión óptica, de ver doble, non? Por parte de persoas como esta e moitas outras, non? Non podes esperar que a xente sea moi culta, moi delicada, moi refinada, e ao propio tempo que che compre os cuadros. Porque non é así. E se xo compra é para de criticalo. Se en cambio non é moi refinado, compro para admirar. Entonces, hai que ser un pouco realista, non? Creo que aquí se pasan un pouco, tanto Isaac como o Seoane. O sea, o que pasa é que Joan é agresivo e inconformista con todo. Chega un momento en que rompa relacións, por exemplo, co Centro Galego, non? Co Centro Galego de Bos Aires. Escribe, recordo tamén. El Centro Gallego es más complicado de lo que tú te imaginas y abundan en él los caciques de todos los colores. Ya le negué el saludo a unos cuantos y continuaré negándoselo a otros. No quiero volver a saber nada más de la colectividad y tampoco naturalmente en cuanto a esta, que el tal Villamarín culpable de todo esto. Él acércase, por lo que se deduce en cartas sucesivas, o Centro Lucense, con estas palabras. O Centro Lucense, por certo, unha das cartas en galego. O Centro Lucense inaugurou un novo local cun pequeno teatro, sala de música e fixo tamén unha pequena sala de exposicións que se abriu. Son xente seria con desexos de facer cousas polo arte galega. Vanse presentar ben, con catálogos, as exposicións. Ben feitos se tratarase de darlle tal. É dicir, o que sí é certo é que o carácter que se deduce destas cartas de Luís Xoán era moito máis inconformista, moito máis crítico e tal. E despois das cartas tamén hai unha, que con isto rematamos se queres, que chama moito a atención porque a mí me parece que define moi ben a personalidade urxente de Isaac, non? Hai unha carta deliciosa do mes de maio do 69 que dice: Querido Luis, recibí ayer la tuya de 14 de los Corrientes. Estupendas noticias, aparte. Muchas gracias por ella, aparte. También ha llegado la tapa del Colón, aparte. Magnífica, aparte. Van mis noticias. José Luis me entregó unas diapositivas. Cartel Castelao, Coimbra me envió. Divino Sainete, te envié un ejemplar. Sargadelos, muy avanzado, pero estamos empezando. Modificaciones en el castel, es decir, que Isaac, que tamén é certo que estaba moito máis atareado do que estaba Xoane, probablemente, que levando a cabo o proxecto, pero reflicte a personalidade dele, é dicir, esquemáticamente, por temas, mira, aquí o que hai é eso, informando de todo, pero eso é o pistolario, bueno, eu creo que define moi ben Ramón as personalidades dos dous persoeiros, non? Sí, bueno, tamén é que aí as diferencias de Seoane coa colectividade son un clásico, pero Seoane, de todas formas, logrou conectar a través de Rodolfo Prada coa colectividade, co Centro Galego, e foi un lugar onde tuvo un acobillo durante 20 anos. Incluso ter un pouco un salario como traballador da Comisión de Cultura e director da publicación que se chamaba Galicia, que era a alternativa, digamos, ao Galicia que publicaba a Federación de Sociedades Galegas. Logo, pois, xa estaba Seoane un pouco máis sólido económicamente, máis instalado, e puido abandonar. Quizá tamén porque non conectaba con algúns dos seus dirixentes, pero, en fin, Seoane tamén tuvo boa relación con algúns destos emigrantes que non moi cultos, pero que sei, Javier Vázquez Iglesias, que chegou a ser importante directivo do Banco Español de Río de la Plata, financiaba a súa revista Galicia Emigrante. Era un concesionario dos coches Mercedes en Buenos Aires, como eran tantos os galegos que triunfaban ali, e outros que financiaron obras como a Historia de Galicia do Tero Pedraio, pois eran como Manuel Puente, que a quen non soportaba Seoane, pero Manuel Puente, pois, subsidiou esta gran empresa, fixo os Xogos Florais do ano 68, pagou bastante do que foi o Congreso de Emigración do ano 56, é dicir, os que teñen cartos teñen os criterios, os que non teñen cartos teñen outros. Isto é un drama da cultura constantemente, desde Roma até hoxe. Os obxectivos de quen ten o poder político, o poder económico son uns. Os obxectivos do artista, do creador, son outros. Entón, Seoane é un creador. En cambio, Isaac é un creador e é un promotor, e é un emprendedor, digamos.
ten outro criterio distinto. Se ve o que custa facer cada cousa, ve o que custa conseguir recursos. E entonces, para pagar digamos que os hobbies de quen quere ter un museo, unhas exposicións de cine, uns libros, etc., sexa Seoane ou sexan moitos outros da cultura galega daquela época, e despois, pois alguén ten que pagalos. E quen nos paga é quen crea riqueza, e quen crea riqueza, neste caso era Isaac, coa fábrica de Sargadelos. Porque do Caolín salía todo isto. Os centos de libros que se publicaban na edicións do Castro non se financiaron. As ventas non daban por o que custaba. Alguén nos pagaba. E o edificio do Igi, alguén nos pagou. E as galerías, alguén nos pagaba. E as experiencias estivales, alguén nos pagaba. Todo isto é o pé a pá. Pero o que pasa é que na cultura, esta cultura, digamos, non entra. Porque se cree que iso ten que vir caído do ceo. E non hai nada caído do ceo. Entón, claro, os emigrantes con fortuna, pois xa bastante tiñan con salir da pobreza, non? Non podían ter carreira universitaria, nin ser uns delicados cultivadores e consumidores de arte. Os homens gustaba máis unha gaiteirada que un cuadro de Seoane. Eso é evidente, que gustaba máis ir a un asado que facer unha obra de teatro. Pero todo ten o seu tempo. Creo que eso non pode, en fin, despacharse así históricamente como se fora tan fácil. Bueno, ahora sí que levamos máis de hora e media. Si Gregorio e Mariña Patrimonio non lo permiten, poñemos fin a isto. Por a miña parte foi un placer, Ramón. Non sei se Gregorio, que está aí escondido, non debe de querer dicir nada, e non sei nin se pode. Non parece poder, teno cerrado, que ten cerrado o micro. Tengo o micro cerrado. Gregorio, bueno, pois... eu creo que está como os emigrantes, ausente. Está ausente. Bueno, pois despedimos aquí. Moncho, apertas para todos os que nos seguiron. Moitas gracias. Chao.